As últimas declaracións da conselleira de Política Social, Fabiola García, nas que culpaba o alcalde de Rianxo de ser o responsable da paralización do proxecto de centro de día para a localidade, foi unha das razóns que levou os integrantes da plataforma a concentrarse diante do concello. Querían así mostrar o seu malestar e pedir explicacións ao goberno municipal pola tardanza na realización deste proxecto, polo que levan agardando dende hai anos. Nós nos sentimos totalmente defraudados e nos están tomando pelo. 5 anos de loita, 314 días de encerro, o encerro máis largo de España, para nada. 5 anos dan para elaborar moitas cousas. Se hai recursos, porque non se utilizan. E a verdade é que non esperamos outra cousa que se nos diga precisamente eso, a verdade. Cal é a razón? Porque nin uns nin outros miran por os maiores. A negativa do alcalde Adolfo Muiños a autorizarlles a asistencia ao pleno debido á actual normativa COVID tampouco calmou os ánimos dos veciños. O rexedor trasladoulles a posibilidade de que unha representación participase na sesión na quenda de rogos e preguntas, pero finalmente non chegaron a intervir. Iso sí, o seu malestar quedou patente. Agardamos tamén que axiña os plenos recompoñan o seu formato habitual, que poidamos estar máis xuntos os concelleiros dando pé a que poida entrar outra vez público e non teñan que seguilo a través das redes e que nese momento se producirá tamén a intervención. En todo caso, onte, aproximadamente serían as 9:30 cando rematou o contido do pleno, é o momento da participación, se há lugar. Baixei persoalmente para ver se quería intervir a plataforma, non estaban, decidiron, efectivamente, non levar a cabo esa intervención. O rexedor volveu a reafirmarse na xestión realizada ata de agora dende o Concello para a consecución do centro de día. Ademais, negou taxativamente que houbese abandono algún do proxecto. Fora dos focos, diante de quen sexa, esta alcaldía ten moi clariñas as cousas ao respecto do centro de día e está disposto a ter encontro con quen sexa para falar realmente do que desexamos, non? Digo porque se xerou unha certa polémica alrededor dun suposto abandono meu do proxecto, cando nada máis lonxe da realidade e incluso un pouco o contrario. O Concello que está facendo é conversando con diferentes institucións, buscando interlocución con diferentes institucións para o que é o centro de día e incluso algún outro equipamento social. Tamén insistiu en que leva dende outubro pasado intentando sen éxito reunirse coa conselleira para abordar este asunto, con ata 3 solicitudes por escrito de xuntanza, na que lle trasladaba a posta a disposición do inmoble, achegando ademais un proxecto realizado polo arquitecto Amancio Losada. Son 3 escritos tremendamente claros da vontade inequívoca do Concello de actuar sobre ese equipamento e poñer a disposición, dar as chaves directamente do Pazo de Rianxiño á Consellería para que faga. Que pasa? Que a Consellería, desde un primeiro momento, e isto sabémolo e levamos moito tempo, queremos non entender e ás veces é a nosa misión desde o Concello, desde logo, é pelexar para que sexa un equipamento público, desde sempre ofreceu o que sigue ofrecendo agora, que é cheques individualizados para as persoas, é dicir, o que ofrecería a calqueira entidade privada. Segundo o rexedor, o que intenta a Xunta non é máis que o Concello asuma os gastos de reforma do inmoble. A parte de poñer o 1.600.000 euros que nos custou comprar o Pazo, quérenos obrigar a que sexamos nós únicamente quen fagamos frente ás obras de reforma para poñelo a funcionar e, evidentemente, só faltaría máis, que non nos trataran igual que incluso a unha empresa privada ofertando os cheques oportunos individualizados que só arranxan, evidentemente, a situación individual, pero que non teñen nada que ver co que pretendemos, que é que houbera axuda pública para realizar aí.